E esa razón de ser desta programación extensiva para todas as idades que facemos dentro do Centro Veciñal e Cultural. E hai un aspecto que, sinceramente, creo que temos que facer un esforzo máis de carácter colectivo, residido, posiblemente, ou impulsado, ou se queredes, promovido polo Centro Veciñal Cultural, pero hai un esforzo que temos que facer de carácter colectivo na parroquia. E o digo con todas as consecuencias. Eu non nací nesta parroquia, pero son desta parroquia. Sempre fui unha persoa de parroquia, non de cidade. Nací no Concello de Lavadores, a cal pertenceu esta parroquia durante moitos anos. E, sinceramente, para proxectarnos no futuro, é necesario saber de onde vimos e por que somos como somos. Eso é o que promove, ou intenta promover, o Centro Veciñal Cultural. En ese sentido, levamos fai bastantes anos, con desigual éxito, hai que decilo, promovendo dous concursos. Un de expresión artística, basicamente, está moi centrado, debe de ser pola facilidade no de uso, pero podía ser calquera outra expresión, unha figura, unha escultura, unha pintura, e outro de microrelatos. Esa é riqueza. Non se cotiza en bolsa, evidentemente, nin en cartos, pero esa é a verdadeira riqueza dun pobo, dunha comunidade. En ese sentido, le trasladamos dende a Xunta Directiva o noso recoñecemento a todos e todas, rapaces e rapazas, que participaron en este concurso. Máis de 100 traballos en donde, nun momento dado, fixeron un esforzo determinado para transmitir súa visión do mundo sobre determinado aspecto. E iso hai de agradecer. Non todos ese reconocimiento que queremos transmitir a ela, pero tamén a todos os demás. Empezaremos pola parte de microrelatos, presentáronse na categoría das idades comprendidas entre 14 e 16 anos. Entón chamaríamos a Illa, Vila, Mar, Dalí. Nunha enorme torre viviu unha princesa que o seu amado pai traía de cabeza. Luisa non era unha princesa ao uso, aínda que todos pensaban que lle faltaba un parafuso. Ela non soñaba con príncipe, soñaba con ser mestra. Non quería ser princesa, senón unha gran poeta. Non quería unha vida de conto, senón vivir o seu propio conto, e farta de vivir así, decidiu poñerlle fin. Un longo camiño emprendeu, e en Burgú se estableceu. A princesa xa era libre, pero tivo que despertar. Xa non tiña criadas, ninguén a ia malcriar. De marchar a súa casa nunca se arrepentiu. Xa non vivía do conto, e os seus soños se cumpriu. Logrou traballar de mestra, en poeta se converteu. Dun día para outro, a princesa enfermou, e ao cabo dunhas semanas, sen remedio finou. Todos os que a coñecían chorando remataron, con música e poemas na súa tumba se enterraron, e colorín colorado, este conto está contado. Ao cabo de moitos anos, o seu esforzo foi premiado, por fin. O silencio apuñala polas costas, sen piedade, con indiferenza, como a un asasino en serie. O solitario non ri, non fala, permanece no buraco do medo e da tristeza, contando os días que lle quedan. Ninguén o libera do buraco, baixan a vista e pechan os ollos. Non senten pena nin empatía. A morte chega acompañada dun coitelo, o solitario deixase facer. A Sara Álvarez Martínez, si está, que suba, si non está, que non suba. Faremos que chegar tamén o agasallo. Luisa Villalta
escritora, música, sempre a prol da nosa cultura e da nosa fala. Muller brava, sempre reivindicando este país noso, porque este é o noso país. Un país que festexa as súas letras e reivindica o seu idioma, porque é noso de seu. Porque estamos a preocuparnos porque as nosas crianzas e as persoas mozas saiban de onde parten. A nosa mocidade que temos agora, as nosas crianzas, teñen que reflexionar sobre isto. Teñen que reflexionar que se a lingua non se fala, se non se fala un idioma, se perde. E a directiva que sempre estuvo a prol de que isto se levara a cabo. E, por suposto, Andrés, que sempre está aí, de vez en cando, faltanos, pero sempre está. E agradecerlle tamén que é un rapaz novo e que pase tamén as tardes aquí dentro, pero forma parte desta directiva. E como directiva, moitas grazas. E agora dolle paso á concelleira Ana Martínez. E se sanquen de organizar actividades como a programación que tedes a sorte de ter en Valadares este ano, como todos os anos, con motivo do Día das Letras Galegas. Este ano, ademais, que homenaxeamos unha muller, Luisa Villalta, que ten unha poesía poderosa, a quen non tivestes ocasión de ler, eu invito-vos a que vos acheguedes a súa poesía, porque ides descubrir un mundo de reivindicación política, ela era profundamente nacionalista, pero tamén de reivindicación social, de reivindicación feminista, unha poesía intimista tamén. A verdade é que ten unha variedade de registros increíble. E xa por último, a presentación do espectáculo de hoxe, contamos cunha colaboración para nos excepcionar, xa ten colaborado outras veces, e sinceramente tamén me de agradecer a súa colaboración. Unha muller nova, pero tremendamente brava, con un empuje tremendo, a pesar, e o digo con toda a honestidade, porque a súa apariencia parece unha persona, pois, en fin, un pouco frágil na práctica, e todo o contrario. As súas vivencias teñen determinado a súa vida, evidentemente, pero tamén é certo que dela aprender moito e seu afán de superación, tanto nas contradicións internas como externas que ten vivido, teñen dado a unha grandiosa artista que cada vez vai a máis, a pasos así. Durante todos estes anos nos que levo facendo música, que hai moitos lugares onde non a podo facer porque me consideran un pouco intrusiva, así que, por favor, un forte aplauso á veciñanza que fai posible isto no día tan bonito como son as letras galegas que creo que deberíamos de reivindicar. Moitísimas gracias por outra ano máis verme medrar e outra ano máis apoiarnos, porque de verdade levo un peito e para mí isto é un foral. Tanto o Festival de Revoltallo como poder tomarme, xa yo dicía antes aí o compañeiro, tomarme aí un pincho de tortillas para no parque, unha maravilla que tendes aquí, de verdade. Moitísimas vamos a boas.
sei que non hai que ir tan longe, sei capaz, sei que comenzan a ter medo se colgamos no mandil. Nos rebeldes insumisas imos mudando co tempo, tanta lei conservadora que nos quixo oprimir. A cantar! E por as lares, por as aboas, seguimos sendo as loiradoras. E por as lares, por as aboas, seguimos sendo as loiradoras. Perder semella utopía y me castigo contra a policía. Había uns debuxos na miña infancia que de seguro fixeron a máis dun falar galego. Daquela, eu son do 95. Ui, casi se me filtra aí unha cousa. Eu son do 95. Xa vivía antes, pero o Xabarín creo que fixo mella aí en todas e todos nós. E da xeración do 95, aparte de Son Goku, Shin-chan, Gato Kan, Autos Locos, pois había uns debuxos que se chamaban Detective Conan. De verdade, era un rapaz que, bueno, pincharonlle un veleno e convertiuse en cativo e resolvía misterios, e a mí iso encantábame. Pois esta é a miña homenaxe a Detective Conan e ao Xabarín. É dun grupo que daquela se chamaba Faba, que non puido continuar porque obviamente ninguén os conocía. Eu coñecinos nun garito no Bartolo, ali en Compostela. E a mensaxe é: pasa de min. E dixen: jo, como me identifico con isto? Por qué? Porque hai que ser como temos que ser e como somos nós. Si eres máis intensa, eres máis intensa. Si eres unha persoa que tes etapas de estar mal e tes que ter moitos colegas para que arrasten de ti, pois eres así e non pasa nada. Si eres que estás enfurruñada todo o día, estás de mala hostia, pois tampouco pasa. Sede como que irades ser e que vos queiran polo que sodes, é o máis importante.